Benvidos e benvidas unha semana máis ao 11 galego da xornada. Achégase o final da tempada nas diferentes categorías e comezan as primeiras alegrías, pero tamén as primeiras tristezas. Queremos parabenizar o Friol polo seu ascenso e o campeonato de liga na Primeira Nacional Femenina e tamén, por suposto, a Alberto Trapero, que ascendeu co Guijuelo a Segunda Federación, pero tamén enviar ánimos unha aperta e confiar en que volten canto antes o Sofán e o Arnoia, que matemáticamente xa son equipos de preferente. Dito isto, imos a polos 11 protagonistas. Pica coa bola, quere presentar o 11 galego da xornada unha semana máis. 25. O esquema 3-3-4 ou 3-2-3-2, variantes que enriquecen. E ollo porque dos 11 futbolistas, 7 deles repiten como mínimo, por segunda vez, no 11 galego da xornada. Por exemplo, o home baixo os paus, Edu Sousa. Vital a actuación do gardamalla estudense na vitoria do Talavera no Cerro do Espino contra o Rayo Majadahonda, xa non só por paradas coma esta. Espectacular, achicándolle espazos ao dianteiro e sacando unha man providencial a un disparo fortísimo dende moi preto, senón incluso asistindo. Non sei cantas asistencias deu Edu Sousa na súa vida, pero esta fin de semana deixounos este gran envío en longo para o primeiro gol do partido. Recital para repetir neste 11 e colocar o seu equipo un pasiño máis preto da salvación. Como lateral ou central dereito nesta liña de tres podería entrar Sergio Carreira, que volveu estar a un gran nivel co Mirandés, pero abraioume e foi decisivo totalmente dende o banco Oyer Calvillo. E mereceo porque é un tipo cunha calidade abismal que recoñeceu ter problemas de saúde mental en entrevistas moi boas como a que lle fixo Xurxo para o Diario de Pontevedra, que dende aquí recomendamos. En Pasarón entrou no 71 para darlle a volta a tortilla, perigoso e profundo en ataque na primeira acción que tivo e coa perna mala puxo no 89 o caramelo para esa testada de Charles que fixo estourar a Boa Vila e colocou o Pontevedra líder da Segunda Federación. Como central puro, esta semana temos a Xavi Torres. Sorprendeu o esquema de inicio de Rubén Albés este venres na vitoria do Lugo 1-0 ante o Cartaxena, co centrocampista de Javea instalado entre centrais. Diferencial no encontro, un búfalo para recuperar balóns nas coberturas e dándolle sentido ao xogo na creación. E ademais, o bordo do descanso marcou o único tanto do partido para facer méritos de abondo para entrar neste 11. E como central ou lateral esquerdo xoga Marcos Rodríguez. Vitoria moi importante do Arzúa no Viso para seguir en lonxe dos postos perigosos. Gañáronlle 3-0 Sofán cunha actuación destacadísima do defensor compostelán, que ademais de estar serio en defensa, no minuto 24 animouse dende a liña defensiva, conduciu varios metros e coa perna menos hábil, ou coa mala directamente, zoupoulle para anotar, sen dúbida, un dos goles da tempada e abril o camiño do triunfo. Se non vistes o gol, non sei a que esperades. No centro do campo temos en primeiro lugar a terceira aparición do box to box dos Somozas, Manu Núñez. No Manolo Candocia recuperaron o liderado os de Marco Roca, gañándolle 2-0 xuvenil de Ponteareas para depender de si mesmos na pelexa co Polvorín, Ourense Clube de Fútbol, polo ascenso directo. Está vibrante o final da tempada na terceira e o fenómeno de Manu, pois que deixou unha exhibición de como se xoga isto de darlle patadas á pelota, e marcou ademais un auténtico golazo dende a frontal. E o seu lado repite Ánxela Torres. Navarrosa o Victoria FC castigou duramente o Villestro goleando 0-6 cun hat-trick decisivo de Ánxela. Os dous primeiros furando a rede dentro da área logo de dous bos centros laterais e o terceiro definindo de xeito magistral un man a man. E ademais asistiu a Laura no terceiro, unha barbaridade o seu encontro para colocar o por dous neste 11 e para permitir que as rojillas teñan opcións de manter a categoría
no encontro decisivo de dentro de 15 días. Media punta superclase, Coflequilliño, repartindo samba, Raúl Blanco. Otro que repite, o Arenteiro, desatouse no Espiñedo goleando 5-1 a un Llanera que llegaba en una muy buena dinámica, probablemente dos de los mejores equipos de segunda vuelta junto con Coruxo, con recital ofensivo motivado sobre todo por una presión alta que desestabilizó por completo Llanera. Os Seareiros do Carballiño gozaron de una tarde espectacular que os sitúa pretiño do playoff e un poco más longe do descenso nesta tolemia de categoría. E o xogador cedido polo Celta, que veremos o seu futuro quizáis no filial a tempada que ven, porque méritos está a facer, foi o xogador máis determinante. Dous goliños, tipi e zape con Marquitos e unha asistencia. Difícil superalo. Imos cos extremos, a dereita temos o terceiro capítulo da Dabo Diversión. Ainda que desta quenda non foi en Abegondo, senón na Queixeira de Arnoia, onde o Fabril impúxose con claridade 0-3 para manter intacta a posición de fase de ascenso. O primeiro gol de Mario é unha pasada, pero Dabo sentencia o encontro con dous tantos máis, e xa son 13 goles en 26 partidos. A medio gol por encontro, números espectaculares deste fura redes, pichichi da terceira. En outro lado, leva dous meses a un nivel estratosférico de segunda división, o xogador máis en forma da primeira federación na nosa humilde opinión. Éber Pena coloca o por 4. Ese Éber no individual é profeta na súa terra, o seu equipo, o cadro departamental, acompaña cunha xeira bestial de 11 partidos sen perder. Terceiro clasificado, apertando e metendo un pouquiño o medo no corpo o Depor por esa segunda posición que sen dúbida beneficia de cara ao playoff. Magníficos John García de novo, José Lucatzaniga que estivo moi ben neses primeiros achegamentos da cultural leonesa, pero Éber volveu ser o máis diferencial no triunfo 0-2 no Reino de León. Nos dous goles é Éber o protagonista porque gambetea, e Joselu é o que define, o que fura as redes, unha asociación máxica para a ledicia dos racinguistas. En a punta do ataque, en primeiro lugar temos a outro que repite, como é Hugo García Lagoas. Triunfo de moitísimo valor, importantísimo no Couto, goleando 5-1 a un Pontevedra B que chegaba nunha gran dinámica ao partido, pero que non foron quen de facer fronte ao vendaval dos vermellos. E Hugo foi decisivo nesa vitoria que coloca líderes na fase de ascenso Grupo Sur da Preferente aos de Jorge de Dios. Anotou un magnífico hat-trick nunha gran asociación con Melo na punta e repartiu tamén unha asistencia, protagonista en 4 dos 5 goles do partido. Que máis queredes? E pechamos esta semana con Vanessa Catarina Machado. A dianteira portuguesa do Interrías tivo boa parte da culpa da vitoria do equipo de Vilalonga 0-3 en Mareo ante o Sporting B. Marcou 2 dos 3 goles do partido e puido facer o hat-trick, de non ser porque a gardamallas asturiana adiviñou as súas intencións nun penalti. Con este triunfo vital, as de Luis Triviño checan a última xornada con grandes opcións de ascender a Reto Iberdrola, porque xogan contra un Versalles asturiano que non se xoga absolutamente nada, en un partido no que lles vale a vitoria o empate para cumprir o soño. A mellor das sortes. E así quedou o 25º 11 galego da xornada. O de sempre, moitísimas grazas polo aguante ata o final, deixade un like e unha suscripción se vos molou, que xa estamos un pasiño máis preto deses ansiados 1000 suscriptores, e vémonos no vindeiro vídeo de Fica coa Bola.